chegoume, chegoume a xente antes do que cheguín eu. Eu non sei como entrades antes que a mí. Nunca me explico. Non sei o que pasa aquí, pero mira, o primeiro xa José Luís, desde Buenos Aires, moi boa tarde, estaba esperando, xa estamos aquí, José Luís, moi boa tarde, tes preparado o cafeíño? Así en diante. A segunda en chegar, Cris Xiandes do Galiñeiro, que sempre está aquí tamén, moi boa tarde, Cris. Estuvo facendo esquejes de boniatos. O que pasa que desde o Galiñeiro aí fai moito frío no inverno, Cris, e os esquejes de boniatos ou os vas a ter que poñer un pouco a intemperie ou moi ben non che van a aguantar, porque o que van a facer é jomar e grelar. E a terceira en chegar foi Coral Manrique, que Coral, boas tardes Coral, non me sona o teu nombre. A ver, tamén pode ser que estea sempre por aquí, que non escribas moi a menudo, e que a min non me entre na cabeza o teu nombre. Entón, que non me dea conta do teu nombre, pero bueno, moi boa tarde, moi benvida. Seguimos con Ana Filgueira, que foi a cuarta, Nieves a quinta, hola Nieves desde Vigo. Boas tardes, máis ben chuviosas. Aquí creo que é o primeiro día que depois do mediodía empezou a ir o tempo así un pouquiño a mellorar, hubo vento, penso que se nos vai acabar a chuvia. Penso, Dios mío, porque vou ter que... Eu xa estuve pensando en alquilar unha canoa para ir á horta, a remos, porque xa que as botas de agua non tengo que comprar as botas hasta aquí. As botas que son esas de ir a pescar, de pescador de río, pois esas botas para ir á horta. Hola, que tal? Moi boa tarde, Alicia Fariña, Cruz Amoedo, moi boa tarde, María Alondro, Alondro, que difícil de pronunciar, pensei que era Alondro, e sonábame como Londra, Londra que é a semilla, digamos, do carballo, pero sonábame así. Pelayo, moi boa tarde, Rosalía, moi boa tarde, desde Asturias. Hola, Pelayo, que tal? Moi boa tarde, hola. Eu tamén estou aquí, Celia Lojo, que tamén sempre está por aquí, Belén Vázquez, hola, boas, Nusca. Sí, escribí alguna vez, pois non me dou conta de Coral. Bueno, agora o nombre de Coral vai me sonar, non sei aquí, pero cando vesen nos directos, xa vou dicir, sí, había unha Coral por aquí. Hoy en Argentina es el Día de las Madres, así que envío saludos a todas las madres que están por aquí. Pois moitísimas gracias, Patricia, e un bico tamén para ti, desde Galicia para Argentina. Moitísimas gracias polo teu bo desexo. Moi boa tardiña, Susa, Tomatillo Alegre. Tomatillo Alegre sí que me sona. Hola, mi querida Nusca, hoy todo el día con ciento. Con ciento que? Con viento, será, claro, con V, con viento. Aquí tamén, con vento. Ainda que amanhã choveu, moi boa tarde, hola, aquí o bar de Portugal. Veciños, biquiños. Moi boa tarde, boas tardes, hola Carmen Bustelo. Menos mal que o tempo nos dé un respiro. Non me creo eu nada que sea un respiro, porque de verdad que eu, deixo huellas, mira que teño algúns sitios da horta onde xa fai tempo que non planto nada, que só teño erva, que corto erva, que ten unha boa capa de raíces, e fago huellas, vou andando e deixo huellas. Se é unha esponja, xa non pode máis, jomita agua. En vez de absorbela, a miña terra xa jomita agua. Hola, que tal? Moi boa tarde, Elvira Gándara. Moi boa tarde, Trini, desde Tarragona. Moi boa tarde, hola, Nusca, e a toda a comunidade. Monse Otero, un biquiño, Monse, moi boa tarde. Boas tardes desde Vigo. Carmen Abalde, moi boa tarde. Ai, que se me borran os chismes. Conchi de Orense, un día precioso. En Orense, un día precioso. Ai, pois, que suerte, aproveitaríalo ben, irías pasear ben, non? Hai que botar contas porque a auga de outubro 7 lúas cubre. Ai, porque a auga de outubro 7 lúas cubre, pero cubre 7 lúas completas, por exemplo, 7 cuartos menguantes, 7 cuartos crecientes, porque iso é moito tempo. Porque 7 lunas son 7 meses. Iso é moito tempo a chover, Non pode ser.
Se non, eu xa pido papas. Eu se chove un mes seguido máis, xa pido papas. Porque xa me aburre moitísimo, como a todo mundo, supoño. Joaquín, hola, moi boa tardes, desde Gran Canaria. Ves? Joaquín non ten este problema. Terá outros problemas, pero o problema da agua que estamos tendo aquí agora, Joaquín, en Gran Canarias non o ten, porque ali, pois, te compro la camisa del futbolista. Jorge, podoche facer outra, Jorge. Esa tiña dono, o sea, eu cando fago unha camiseta, xa ten dono, neste caso coincide que tamén se chamaba Jorge, pero podoche facer unha. Jorge, eu fago as camisetas por encargo. Entón, tamén che fago unha camiseta para ti. Dinos, Elvira, que nunca me acordo de mirar para arriba, dinos, Elvira, que non vos olvidedes, por favor, de darlle ao like, porque darlle ao like non costa nada. Buscade por aí 3 puntiños que pon así o dedo. E dadelle ao me gusta, porque son de 118 personas e 50 me gustas. Ou marchades, porque non vos gusta, ou se quedades dadelle ao me gusta, que a min axúdame moito cos algoritmos que sigue YouTube e iso, vale? E a vos non vos costa nada, non vos van a cobrar nada por lle dar me gusta e por comentar aquí cousas. Cantos máis comentarios, mellor. Jorge, dinos. Non sabía que as facías por encargo. Pois sí, Jorge, fago as camisetas por encargo. Bo lusco-fusco, mi má facía tempo que non escoitaba esa palabra. Mira que me gusta, E o lusco-fusco é cando... a ver, te compro... Bueno, este vámoslo a quitar xa de aquí. Espera. Este vámoslo a quitar así. Este fuera. Pedro, a dormir a siesta, Pedro. Vou lusco-fusco, aquí o lusco-fusco dicimos cando se está metendo o sol, bueno, cando é hora de que xa vai a ser de noite, e hai unha media hora así, na tardiña, no ocaso, que non se ve ben nin con luz nin sin luz. Por iso se chama lusco e fusco, porque está como ofuscado entre luces. Aquí teño problema de agua, porque non chove, ves? Claro, Joaquín, en Gran Canaria, o problema dele é que non hai agua. Joaquín, mi man, se puderamos mandarche unha pouquiña, así por algo, Merliña. Gústame o teu nombre, Merliña. Hola, que tal? Moi boa tarde, Susana. Eu fui pasear á playa de Samil, e a choiva de cando en vez, e chovía de cando en vez. Vou dicir unha cousa, Monse. A min a playa gústame no verán, como a calquera, supoño, gústame ir á playa, gústame pasear pola playa, gústame meterme na agua fresquiña e gústame tomar o sol. Pero a min gústame máis a playa no inverno, bueno, inverno crudo, pois tampouco, pero no otoño e na primavera é cando máis me gusta a min a playa, para ir a pasear, para encontrarme comigo, cas jabotas e cas olas do mar e así, precioso. A parte de que pasear pola playa no inverno, no otoño ou na primavera, ofréceche poder encontrar tesouros, porque a playa bota para fora todo o que non lle sirve, sobre todo troncos e así para plantar suculentas, é unha pasada ir nese tempo. Boas, Nusca, hoxe casi chego a tempo. Angie García, chegas a tempo perfecto, si, chegastes agora a tempo. Anca, hola from Romanía. Hola, Anca, que tal? Moi boa tarde. E moi boa tarde tamén a Rosa Mari, que tal? Hola, moi boa tarde, boas tardes, Nusca, e boas a todas e a todos. Mónica, xa vos dadevos todos por saludades. E acordadevos de irlle dando o like, porfa. Entre a noite e o día. É xusto esa hora, bueno, é o caso, é xusto esa hora na que non se ve nada, porque marcha a luz do sol, pero ainda hai como a luz das farolas non chega a alumbrar a acera e non se ve nada, nin con luz nin sin luz. Por iso se chama lusco-fusco, gústame moito esa palabra. A verdad que é bonita, é sonora, non sei, como ten tantas eses, parece que o dis como con enfado, non? O lusco-fusco. Justamente. Se lle din ao dediño, eso, moi ben. Bueno, agora hai 90 me gusta, xa mellorou. Seba pregunta, que idioma é este? É un idioma que convive con el español en España e que se llama gallego, de Galicia.
es el gallego. Hola desde Uruguay, acá estamos entrando en la hermosa primavera, claro. Briza, en Uruguay, como están en outro hemisferio, están empezando a primavera, porque nos vamos como con meses de diferencia. Ahora Briza están empezando a preparar as súas hortiñas, están empezando a plantar os calabacíns, os tomates, están empezando a sementar lechugas e todo. A que sí, Briza? Bueno, pois nós aquí agora xa en otoño inmersos de cabeza. Hola, boas tardes, William Jesús. Que tal? Hola, moi boa tarde, Beatriz. É galego, nos di Cristian. Boas tardes desde Ferrol, aquí 20 grados. Eu non sei os grados que fai aquí, pero, a ver, aquí frío non fixo en ningún momento, o sea, todos estes días que estivo facendo chuvia, porque choveu moito, que leva chovendo continuo 2 meses, non sendo un día que cantou o sol así que foi unha cousa rara, que fixo un calor tremendo porque fai como a bafo, e fai como se fora efecto invernadero, e morríase de calor, pero frío non fixo, aquí na costa non fixo frío ningún. Boas tardes, Nusca, dende a Mariña Lucense. Eres super especial. Bueno, todo o mundo é super especial, porque todo o mundo é único. Non hai nadie como a ti. Non hai nadie neste mundo que sexa como a ti. Todo o mundo é único. Hola, Nusca, podías decirme como e cando podar a figueira? Preguntei. Que guai, María Anquilina, é verdad que aparte que se pode botar as hortensias para que manteña o... Espera, iso é unha falta de un nutriente. Hola, Nusca, poderías dicirme, María Aquilina, a verdade é que leín a túa pregunta porque antes de entrar na radio enseñaron as preguntas e vina, pero non dou tempo. Eu penso que queda para a semana, para esta semana. Pero quero aproveitar a darvos as gracias a todas as persoas. Vou empezar un pouco máis para atrás. Traballo un día a semana na radio gallega. A esa radio, cando eu estou no programa, podedes mandar mensajes. Bueno, podedes mandar durante toda a semana, porque os vanos a agardar. Se decides este mensaje para Nusca, eles vanmo a mandar a min. O sea, van a chegar, aínda que os mandedes o lunes, o martes, o miércoles, da igual. Pero eu á radio vou os jueves, pola tarde, de 4:30 a 5. E podedes mandarme calquera pregunta, o sea, calquera día da semana á radio desde calquera sitio do mundo, porque o que si vexo que sempre é xente de por aquí, porque os mensajes casi sempre son en gallego, son en castellano, pregúntanme cousas que eu doume de conta de que son de xente de por aquí. Entón, que sepades que as persoas que estades aquí, porque eu sei que me sigue moitísima xente de outras partes do mundo, quería dicirvos que se queredes mandar un mensaje á radio, vai a costar o mesmo que mandar un WhatsApp a calquera outra persona. Pode ser un WhatsApp escrito, un mensaje de audio, unha foto que queirades acompañar ca pregunta e tal. Entón, vamos ao da figueira. Cando podar unha figueira? Depende, as figueiras deixan de producir, digamos, no inverno, pero non sempre é así, porque hai figueiras que ahora mismo xa tiraron toda a folla, xa deixaron de dar os froitos e xa tiraron a folla. O sea, ti vas a poder podar a túa figueira cando deixe de dar fruta e cando lle caian todas as follas. O sea, cando o árbol estea máis inactivo, que é como se debería de facer en todos os frutales. Isto vale para todos os frutales. Non vale dar un mes concreto porque depende de cada zona. Ao mellor, na miña zona, as figueiras xa deixaron de producir fruto fai un mes, e ao mellor no centro de Ourense, en Lugo ou en Madrid, pois ainda están as figueiras ben e dando. O sea, porque non teñen tanto frío, non teñen tantas chuvias, non fai tanto vento, e a figueira ainda está productiva. Entón non vale de nada que eu che diga, eu vou podar a miña figueira, agora estamos en outubro, a finales de outubro, porque ao mellor a túa figueira onde estás ainda ten figos, ainda ten follas, ainda está activa, ainda ten moita salvia, ainda está alimentando os figos, porque
Si ti podas unha figueira, a ver, se é unha figueira chiquitina, vai lá a podar o que é nas puntas novas, porque non ten como ramas vellas, non? Vamos a pensar que é unha figueira de 2, 3, 4 anos ou así. Se lle vas a quitar as puntas novas e aínda ten fruto, o que vai a pingar tan pronto a cortes non é salvia, é leite. Hai un refrán adivinanza que de toda a vida que di 100 e 100 e 100 e 100 e 100 e 100 fillos ten, o sea, 100. Cientos e cientos de hijos tiene, traducido ao castellano, porque nós como seseamos non é a 100 da 100, senón de 100 e 100 e 100 e 100, 100 e 100 fillos ten, e a todos con leite mantén. Entón, se lle cortamos as puntas á figueira, o que vai a sangrar non é a salvia do árbol, vai a ser o leite co que alimenta os figos. Entón non estamos facendo nada ben. Vamos a esperar a que estea inactiva de todo. E cando lle caian xa as follas todas, e cando xa non teña fruto, podamos a figueira, como nos dé a gana. A figueira é un dos árboles máis potentes de vitalidade que conoso. O sea, podeslle facer daño a unha fruta de cuña, podeslle facer daño a unha masanceira se a podas mal, moito, podeslle facer daño a un limoeiro, naranxeiro, calquera tipo de cítrico, se non o podas ben, ou lle podas moito as puntas, porque depois empeza a botar chupóns como un descosido e deixa de dar fruta. Pero unha figueira podela podar como che dé a gana, como queiras. Eu teñolle quitado a algunha figueira que teño troncos así de grandes, e en menos de un ano a mesma figueira cerrou ca tona de fora, o sea, ca códea, cerrou a cicatriz, o sea, cerrouna por completo, o sea, que se autocura moi, moi ben. Entón, a figueira vai lá a podar cando acabe a súa inactividade, e despois tamén, na primavera, antes de que empece cas pujas, tamén lle podes quitar os chupóns, ou quitarlle a parte, algunha rama que che estorbe ou así, que tamén o podes facer. Vamos allí. O gallego parece un acento argentino. Pois sí, Matador, sí que parece argentino, porque tienen la misma raíz. Son lenguas latinas. O gallego, o argentino, portugués, italiano, teñen a mesma raíz. Entón, parécense moito. Hola, Aurora, desde a Coruña, tiene un parecido heavy al argentino. Ten un parecido heavy, ao argentino, sí que ten, porque claro, veñen da mesma raíz, teñen a mesma cuna. O que pasa que, claro, despois, co largo dos anos, foron tendo variedades, e cada zona, cada país, pois ten a súa maneira de falar, pero vindo do latín, é todo máis ou menos o mesmo. Voulle quitar a erva Luísa a mitad dela, porque senón tiñe moita erva, dios mío, o sea, a manzanilla, que me doi a barriga, ves? Mira. Vamos alá. Tiene un parecido... Hola, Nusca, dime, Susan. Pregunta, como plantamos os chayotes e cando? Graciñas. Perfecta esta pregunta. Susana. Tiña pensado facer un vídeo solo explicando isto, porque é algo que me preguntou moitísima xente. E estou esperando simplemente a que deixe de chover, para non ter que andar co teléfono correndo dun lado para outro da horta, porque que chove seguido, chove continuamente. E un día que non choveu, tiña un acto, tiña unha ceremonia, e non pude gravar o vídeo, pero teño en tareas pendientes. Así a todo, ainda que o teña en tareas pendientes, vou vos adiantar como se planta. E vou na coller porque a teño aquí germinada. Puxen a germinar unha para despois enseñarvos no vídeo a evolución e enseñarvos despois como é xa germinada. Aí vou eu. Mirade, esta é unha chayote. É unha pataca do aire, non? Deixame quitarlle este bicho que tiña aquí, que non sabía que tiña un bicho. Fuera. Bueno, pois eso. Esta é unha chayote. Como podedes ver, xa está, vai facendo un pouco como a patata. Isto era liso,
totalmente, e pouco a pouco vai como utilizando toda a vitalidade, toda a energía, toda a comida que ten dentro da chayote, vai na utilizando para darlle vida ao germen de dentro, o sea, a semente, porque realmente este é como se fora unha masán, non? É a tona de fora, a comida de dentro, e en dentro ten as semillas, só que unha masán ten moitas sementes, e esta ten só un germen, que é como se fora unha noz, unha castaña. E pouco a pouco, se a poñemos a gomar, despois no vídeo xa vos explico como, bueno, senón van gomando elas tamén ao pasar o tempo, como unha patata, cando lle chega o tempo ou se lle dá un pouquiño de humedad e sombra, xa empeza a botar o germen. Entón, pouco a pouco vaise arrujando, vedes que está como vaise como arrujando, o que está facendo é alimentando todo isto, todo este brote que vedes aquí, estás alimentando, autoabastecendo da propia carne que recubre a semilla, que realmente as plantas non fan fruta para que comamos nós, non sei se o sabedes, pero os árboles e os frutales, todas as plantas fan os frutos para poder germinar as súas semillas. Eso é para o que fan os árboles, as frutas, para alimentar a semilla para despois, para perpetuar a especie, digamos. Isto hai no que plantar, pero un error que comete moita xente, por exemplo, é enterralo todo. Non se pode enterrar, porque non é capaz a brotar ben. De feito, isto pudre. Se o metedes na agua, ou sea, na terra, e ten moita humedad, púdrese. Entonces, o ideal, cando empeza a botar o gomo, que isto vou non explicar ben no vídeo que vou facer para YouTube, cando me veña ben facelo, teño que facer, total, teño tempo, que isto podese facer hasta febreiro ou marzo, podémolo facer. O ideal é que non chegue a ter o gomo xa tan grande. Por qué? Porque cando empeza a botar, vou explicar, cando empeza a botar o gromo para arriba, empezades a ver aquí como un gomiño pequeno, como se fora un corniño, color verde, ao mesmo tempo empeza a botar tamén como unhas raíces blancas. Esas raíces blancas é o momento perfecto para plantalo. A maneira de plantalo sería por onde bote o gomo, eu neste momento, mirade, aquí tiña as raíces que lle secaron, non sei se chegan a ver, que ten como unhas puiñas aquí blancas, bueno, as raíces secaronlle. Entonces, o ideal sería poñelo na terra, así, que as raíces que bota ela mesma toquen na terra, pero que tanto o gomo como a mitad do fruto quede de fora. O sea, dame igual, para onde bote as raíces, ás veces hai no que poñer así, outras veces hai no que plantar así, e neste caso, tal como botou as raíces para aquí, que eu non sei se chegan a ver, non sei se chegan a ver, a verdad, aquí unha raíciña, o ideal sería, esta é a terra, bueno, pois o ideal sería plantala así. Esta sería a maneira de plantar unha chayote, que como non faga o vídeo xa me vai a dar, xa me vai a empezar a dar plantas aquí, sin plantalo. Bueno, pois esa é a maneira de plantar unha chayote. Moi importante, super importante, xa vos aviso, porque aínda que eu o sabía, cometín o error outra vez este ano. Cambiina de sitio, porque a tiña en un sitio que me molestaba, e cambiina de sitio, o sea, plantina en outro sitio, e puxenlle unhas boas barras de ferro e unha boa rede. Que pasa? Que colle moitísimo peso, pero moitísimo, se vos digo que, non vos sei dicir, pero imaginadevos, cada metro cuadrado de lianas desto, o sea, en cada axila, cando a planta é madura, cando a planta xa está fuerte, en cada axila que non a separa nin unha cuarta, podeche botar un fruto. E isto volve a ser outra axila, igual que esta volve a ser outra liana, e isto volve a ser outra liana, e cada liana vai a ter en cada cuarta unha axila, e en cada axila vai a botar unha fruta. Bueno, bota flores macho e flores femia, que xa vos enseñarei no vídeo, se me dá lugar.
porque está a planta xa quedando nas últimas, co vento, coa chuvia, con todo, pero a ver se encontro unha flor macho ou unha flor femia para volas enseñar. É moi produtiva. Entón, se cada cuarta temos un fruto e cada fruto deses vai a pesar polo menos medio quilo, pero polo menos, Bueno, a ver, se os colles antes non, porque a chayote é unha cousa que podes comer casi en calquera tamaño, desde que é un pouquiño máis grande que unha masán, por exemplo, xa podemos comer, xa podemos consumir, non temos que esperar a que sea máis grande. Si a deixamos crecer ben e ten moito abono, porque isto sí que necesita moitísimo abono, os frutos poden chegar a pesar casi 1 quilo. Imaginádevos, cada cuarta sobre medio quilo de peso, se lle vou botar unha media de medio quilo, ou de 300 gramos, digamos, porque non vos foron moi grandes que non está ben abonado o chan, pero cada cuarta 300 gramos, vos imaginadesvos a cantidad de peso que pode poder coller esa planta? Moitísimo, colle moito peso. Entón, cando plantedes a chayote, en un sitio onde haga unha boa alambrada, que teña unha boa estrutura fuerte para aguantar de todo o peso. E irlle quitando as chayotes, chayote é unha cebola, pero irlles quitando as patacas do aire cando xa empecen a ser ben grandes, porque na planta non fan nada, siguen madurando porque é unha fruta climatérica, co cal, se é climatérica, é que sigue madurando despois de sacada da súa planta. Entón, ideas quitando, porque senón a planta sufre bastante, porque colle moitísimo peso, moitísimo. A ver, Jorge, Jorge, escríbeme polo Facebook, e xa che explico todo como é a camiseta, porque a tes que comprar ti, ten que ser mellor de algodón, porque senón as pinturas non pegan ben en calquera tela, ainda que hai cousas para podela pegar ben, pero eu odio as licras para pintar, las odio, así que se pode ser de algodón, mellor. E non ten que ser unha camiseta, pode ser unha sudadera, unha casadora vaquera, por exemplo, eso sí que tamén aseta moi ben a pintura. Vamos allá, a ver, preguntiña, como plantamos os chayotes? Fale, mosca. Esa xa foi a que pregunta. E non había ninguna pregunta, estuvestedes tan atentos á plantación do chayote que non me fixastedes ninguna pregunta máis. Non se moveu isto, Dios mío. Estou a comer castañas asadas, carai, Cristian. E son túas. Home, estamos no tempo. A ver se non comemos castañas asadas neste tempo. En Santiago de Compostela, la gente é super maja. Eu non son de Santiago, pero, bueno, en Santiago tamén é a xente super maja. Pero, viste desa mosca? Que afán de protagonismo, tes, chica. A ver, vamos allá. Pois depende onde a compres. Quanto cuesta unha camiseta? Claro, moi ben, depende de onde a compres. Nusca, sabes cal é a infusión para a inflamación de estómago e do vientre? Pois esta vale ben. A erva luísa, por exemplo. Tamén a manzanilla, pero a erva luísa, a salvia, unha combinación de ambas, a melisa tamén che pode axudar, o dente de león, que máis? Bueno, hai moitas, así que xa che din unhas cuantas. E un carballo, cando se pode podar? Aí, xa porque vas a querer podar un carballo. Os carballos deixanse medrar libremente. Pero, bueno, se queres podar un carballo para darlle forma ou para que non che medre moito ou así, agora están empezando a tirar a folla. Entón, cando acabe de tirar toda a folla, donde esteas ti, porque pode ser outubro, noviembre, bueno, en diciembre xa casi non hai carballos con follas, e máis depende do tipo de carballo, porque hai carballos que aguantan a folla. Sabedes que hai carballos que teñen as follas como máis chiquitinas, con folla moi dentada, hai outros carballos que teñen as follas como moi grandes, eses son como moi picudos, ou as dentadas, hai varios tipos de carballos. Entón, dependendo, pero ti sempre fíate de cando tire toda a folla, non lle quede ni unha sola arriba, e leve polo menos 15 días na menguante. Na menguante, cortámoslle ben a parte que lle queremos cortar. Hola, Cristina de Teo. Toute vendo
desde o coche, que vou de volta para a casa de ver unhas fervenzas. Ai, Cristina, é que conduces, escribes e vasme vendo. Pareceme moito choio, Pareceme que está facendo moitas cousas. Ou ti vas de copilota. Se vas de copilota, contanos que fervenzas fostes ver e cales son as que nos recomendas. Bueno, eu tamén son encantame as fervenzas. Unha fervenza é unha cascada. En Galicia, tiras unha pedra e posiblemente cae nunha cascada. E máis depois destes 2 meses que tanto choveu. Temos moitas, pero son todas moi bonitas. Pareceme tan mágico, tan precioso que caia así a agua. Non sei, faime sentir moi ben, tranquila. Non sei, faime sentir na casa, porque eu teño un complejo de medio gnomo, duende, e no monte síntome moi ben, pero ao lado dunha fervenza, dunha cascada, genial. Eu hasta nin recomendo ninguna, simplemente diríavos, collede o Google, fervenzas, donde esteades, fervenzas cercanas, e todas valen a pena, todas son preciosas para ir a mirar. A ver, que máis? Ai, se non me preguntades nada máis, a ver, que me quedou por aquí algunha pregunta, seguro. Nusca, collín as batatas grandes, moi boas, pero aún tiñan raíces como para crecer outros. E collín os grandes e volvín a tapar todo outra vez. E está todo verdiño. Se pode facer? Claro que se pode facer. Mira, o outro día, non sei quen dixo, xa sei, en un grupo de Facebook, alguén preguntou: a que chamas ti batatas aos boniatos? Claro, non vai a ser que esteamos falando dunha cousa diferente, María José. Bueno, pois alguén preguntou: cando tengo que recoger mis boniatos? Eu digo-vos o mismo que cas chayotes. Ti, a ver, o boniato tarda moito desde que o germinas hasta que o plantas, e que poda ter un boniato un pouco xeitoso, pois poden pasar 4, 5, 6, 7, 8 meses, Mirad o que vos digo. Depende, pois, de como lle vai a terra, o que quere é un terreno moi solto, é moi ben fertilizado, a poder ser con compost ou con humus de lombriz. O que podes facer é, sin arrancar a planta, podes enterrar así a man, buscar e coller a que che faga falta, dúas, pero sin arrancar a planta. É un pouquinho máis difícil que, claro, ti ves a chayote, collele, listo, non? A batata, o boniato, a patata dulce, é un pouquiño máis engorroso tela que ir a buscar, pero xa podes comer desde que o boniato é, pois, así como unha patata grande, máis ou menos. E preguntaba no grupo de Facebook unha persona, non, cando podo recoger mis boniatos e tal? E lín así algunha resposta das que dá así a xente alegremente. Primeiro responden e depois din: bueno, yo non soy experta, a ver que te dicen por aquí, pero yo creo, no, si non o sabes, non lle respondes. Entonces, díxolle, cando respondeulle unha persona, non? Se recogen cando as hojas están amarillas. E díxolle eu, as follas do boniato nunca se poñen amarillas. Polo menos as miñas, nunca. Nunca, polo que di a persona esta que me dixo que recolleu os boniatos e que aínda tiña, María José, que aínda tiña como a crecer outros. É que é iso o que pasa. A ver, supoño que o clima ten moito que ver. Aquí é un clima moi húmedo. E os boniatos crecen como en lianas. E a min esas lianas, se non as corto, se non as podo, nunca se poñen amarillas. Nunca en la never life. Nunca. Por qué? Porque a liana do boniato, o sea, onde a plantas é onde crecen os boniatos. Aí é onde está o tocho gordo dos boniatos que podes coller, pois, de cada planta, podes coller ao mellor, pois, non sei, 5, 6, 7, 10 boniatos. E poden ser de un tamaño tan diferente como daqui a que pese casi 2 kilos, un solo. O sea, dunha planta podes coller, pois, moitísimos kilos de boniato, se lle vai ben a planta. E o boniato que fai é botar unha liana,
cargada de unhas follas enormes, que as miñas follas son máis grandes que, bueno, parecen follas de verdura, porque está ben abonado o sitio e tal. E vou de enseñar tamén. Mi má que chea de vídeos pendientes. Ponte a traballar, Musca! A ver se me ven o sol e fago xa vídeos a tope. As lianas van crecendo e donde pousa hai como se foron tamén un cruce, como unhas axilas na liana do boniato, e xusto aí, donde hai a axila, fai como un germen e bota raíz. Hai algunhas raíces que non son productivas, pero se non é esta e esta, as raíces son todas productivas. Entonces, donde engancha, volve a ter vitalidade. Ti podes cortar daqui para atrás e daqui para diante, e isto xa tería vitalidade en por el mismo, porque bota as súas propias raíces e non carece da madre principal, onde estaba a guía principal, digamos, a que plantamos en abril ou maio ou febreiro, ou cando plantáramos o boniato principal. Por iso, digo eu, a planta do boniato non seca nunca, a non ser que a teñas entutorada, que hai xente que se non tes moito espacio na horta, porque a verdad que ocupan bastante, se non tes espacio, podela entutorar. Poslle 3 canas arredor ou 4 canas e faz como se fora un tipi. Sabedes que é un tipi? Que é como é a caseta dos indios. Bueno, pois faz como se fora un tipi con 3 ou 4 canas, amárralas arriba de todo e vas como enredando as lianas do boniato para que non te ocupen moito espacio, porque claro, eu teño espacio e deixo as ir, e xa as poño en un sitio do bancal donde non me importa que me atravesen o bancal das olorosas en certa medida. Home, que non me invadan, porque senón podenme matar tamén as plantas que teño ali plantadas, pero en certa medida non me importa. E deixo as que naveguen, pero deixo as que naveguen as lianas, a vedelo de ver no vídeo, porque non é un que vos estea dicindo. O sea, algunha liana do boniato pode chegar a medir máis de 10 metros. Mide, con toda a tranquilidade. E se non só veredes que pa muestra un botón. De feito, non sei se vistedes o vídeo que fixen esta semana, non sei que día, que fixen un reel cortiño, un vídeo cortiño, que era de... E delle dando a me gusta, que agora estou vendo fallas aí no me gusta, que son des 200 e só hai 160 me gusta. E escribide, por Dios, escribide. Pois, o vídeo corto que fixen esta semana, que puxen a Gandalf, e dixo eu, cando leva 2 meses chovendo e chegas á horta pois non me sona de nada este lugar. A miña horta non me sona de nada porque é unha selva, non son capaz de ir traballar. E xusto o cachiño que enseño ao principio, que houve xente que me preguntou se iso era espinaca rastrera, é verdad que hai unha espinaca no medio, pero se mirades o vídeo, é todo lianas de boniato, e sabedes aí que hai boniatos. Boniatos non sei se hai no aquel porque non arranquei ningún, pero lianas... Aí, bueno, pero moitísimas, un montón. Bueno, mirad unha cousa, a mí está me extrañando moito que aquí a xente non me estea escribindo. Posiblemente quitar eu o chat sin darme conta. Todos os mensajes son visibles. A ver, escribídeme. Creo que quitín sin querer, non sei por qué, creo que quitín o de que me escribirades nos mensajes. Escribídeme algo. Dixídeme así, ainda que sí. Devínos de quitar. Pois non sei como os quitín, A ver, vamos a mirar aquí no dos chats. Puede que non se muestren algunos mensajes. Vale. Aí están, hombre, xa está, quitaros eu sin querer. Estou a fedellar, xa está. Eu miro varias preguntas, claro, pero tiña como bloqueado o chat, estaba como quieto aí. Perdón. Me cacho, non? Que mande... Dios mío, ai, Dios mío. Hola, xa está. Gracias. Saludos desde las tierras del Cid. Hola, Santi, que tal? Moi boa tarde. Que tal vai por aí a delegación de las tierras del Cid? Que tal? Para os que non sepades, é alrededores de Burgos, que son las tierras del Cid. Encantada de saludarte, Santi. Bicaso. Nosca,
cando se plantan os allos? En noviembre ou en diciembre? Pois vai a depender, porque todo depende. Se eu che digo un mes, por exemplo, eu digo-che noviembre, non, disme ti cando se plantan os allos, en noviembre ou en diciembre? Se eu che digo noviembre, van a saltar 5.000 personas dicíndoche non, que se plantan en diciembre. Se che digo diciembre, vai haber xente que che diga que se plantan en noviembre e xente que che diga que se plantan en xaneiro. Pero é que iso todo vai a depender da túa zona. Vamos a ver, eu vou che explicar como germina un allo e ti vas a decidir cando plantalo. Os allos podense plantar en noviembre, diciembre ou xaneiro. Acumúlase o chollo. Sí, agora sí, porque tiña bloqueados os chats e a mí xa me parecía moi raro que non apareceran notificacións, pero, hola, así escribimos, moi ben, Aurora, moitas gracias. Carlos, Melipaz, me gustas. Aquí xa hai unha declaración de amor. A ver, Melipaz, a Carlos lle gustas. A ver se facemos aquí de Celestina vamos todos de boda. A ver, que estaba contestando eu. Vais mo choio. Eso es portugués? No, Cristian. Es gallego. Un idioma de España. Cooficial con el castellano. Ai, Dios mío, que estaba dicindo? Os allos, Concho. Os allos podense plantar en noviembre, diciembre ou xaneiro. Mais para lá de xaneiro é moi tarde. E vouche explicar por qué. Os allos necesitan moito frío. Justenlle todas. Pois só bloqueín eu. Xa, vale, Celi. Só bloqueín eu. Foi o primeiro que eu mandín para súa casa. Ves, só li dino, se queres ter boalleiro, planta os allos en xaneiro. Pero tamén hai outro refrán que di, cada día que pasa de xaneiro, un allo perde o alleiro. O sea, que hai pros e contras, pero isto vai a depender sempre do frío que faga na túa zona. Os allos como moitos bulbos, tamén os tulipáns, por exemplo, ou os jacintos, necesitan frío para germinar. É moita humedad. Pero, sobre todo, o frío. A humedad poderíamos ya aportar regando, pero o frío, para chegar a germinar, temos que esperar a que sexa inverno. O sea, noviembre, diciembre, xaneiro. Que pasa? Aquí na miña zona, na zona costeira, en xaneiro é tarde, porque se van a tardar un mes os allos en empezar a botar o peteiro para arriba, empezar a ser grandes, aquí ao mellor en febreiro se quenta o sol. Hai anos que non, pero hai anos que sí. Entón, se os plantas en xaneiro, en febreiro se lle dá calor, non quere. Por eso eu plantos en noviembre. Podes plantar tamén en diciembre, non hai problema ningún. Para min, en xaneiro é moi tarde, é tardísimo. Pero claro, non é o mismo que no interior, que é na zona, por exemplo, de Burgos, de Orense, no interior onde as heladas se fan notar, porque o que non podemos é plantar os allos e esperar que haga neves de 50 centímetros e que sobreviva o allo, porque posiblemente non sobreviva. Entón, aí é cando hai que esperar a xaneiro. E despois, unha vez que o allo está con un brote para arriba, empeza a botar, porque primeiro bota solo un peteiriño para arriba, un solo, unha folla simple, como unha lengua verde, que pode ser de diferentes tamaños, dependendo de como lle vaya, non? Cando empeza a abrir e empezar a botar as 2 ou 3 follas, xa necesita que non faga tanto frío, aí xa necesita calor para empezar a medrar ben para arriba, botar as follas antes de que quente moito o sol, e depois, cando xa ten as follas todas arriba, necesita que o terreno estea seco, e que faga moito calor para poder engordar o bulbo. Entón, como ten eses 3 procesos, necesita moito frío, necesita que xa deixe de facer frío e necesita que faga xa calor para empezar a engordar, tens que decidir ti que un ano non dá con outro, que ao mellor dis, aquí sempre se plantaron en noviembre, pero resulta que o tempo vai cambiando, o ano non foi igual aos outros anos, é un ano, por exemplo, inusualmente frío, ou inusualmente templado, ou inusualmente seco, e non ten chuvias, empeza a quentar o sol tímidamente xa a finales de xaneiro,
Entón, plantas o allo en xaneiro, empeza a quentarlle un pouquiño o sol e non germina ben. Entón, como ten esas 3 etapas, decide ti cando tes que plantar. Para min, por Santa Lucía, o allo ve o día. E Santa Lucía cando é? Xavier, dinos todo. Santa Lucía debe de ser, ve o día, quere dicir, o seu refrán, por Santa Lucía, o allo ve o día, quere dicir que se empeza a botar o brote para arriba, que xa se ve, unha vez que o enterrastes, que xa se ve. Acordádevos que o allo o 13 de diciembre, claro, é o que digo, se o plantas en noviembre, por Santa Lucía, que é o 13 de diciembre, moitísimas gracias, Dios, que atentos estades. Vale, xa me din por enterada de que é o 13 de diciembre. Sabe o día porque xa leva un mes e xa ten este tamaño, máis ou menos, pero iso se o plantas en noviembre, pero podes plantalo tamén en Santa Lucía perfectamente, que non vai a ir mal, o sea, o 13 de diciembre, por exemplo, pois se o plantas está ben. O allo podédelo plantar en calquera luna, non é unha cousa que necesites mirar a luna porque senón vai a grel, porque o que queremos dun allo é que grele rápido para arriba, que bote rápido os brotes. E que máis? Acordádevos que o que tomamos, o que queremos do allo é ao seu bulbo. Se o que queremos comer é o bulbo, se é un allo, unha zanahoria, unha cebola, se o que queremos comer é a parte de abaixo da planta, por sentido común, lembrade que ese terreno ten que ser esponjoso, solto, drenado, a poder ser sin pedras, sin demasiadas pedras, para que os bulbos crezan e se podan expandir sin impedimento ningún, sin tropezar con outras raíces de árboles ou, non sei, por exemplo, imaginádevos plantar, non sei, tomates con allos. Bueno, xa sería inviable, porque o tomate é de verán e o allo necesita frío, non de inverno. Entón, pois, non sei. Teñen como... Eu plantei allos alrededor dun frutal hai varios anos. E como non os quito todos... Ai, xa teñen 10 centímetros de alto. Porque, claro, se non os quitas volven a germinar, porque quedan aí, non pudren e volven a... Pero aí non che van... Aí, por exemplo, cas ramas, cas raíces todas do árbol, o allo non vai a crecer ben, porque un árbol ten unhas raíces moi fuertes. O allo non vai a ser capaz de apartar as raíces para expandir o bulbo. Entón, claro, é mellor que escarabelles que o quites e que o trasplantes para outro lado, porque senón... Pois, a ver, eu xa sei que se me acumulou o chollo, que ha de haber 1000 preguntas que non respondí, pero a ver, vamos alá. El santo de mi sobrina, por eso me acuerdo, es el santo de mi sobrina. Santa Lucía. Moi ben, por eso lle acorda. Aquí é a romería de Santa Lucía de Vición, festivo da parroquia. No Galiñeiro, Cris. Entón o 13 de diciembre vamos todos ao Galiñeiro. Se é unha festa popular, hai de comer. Eu xa hai de comer, vou. Se tendes de comer, vou, Cris. Vou para aí un par de días para o Galiñeiro. O frío, que o frío tamén conserva. E dinos, Fátima, miña avó, ai, que ben, os me gusta todos ao día, joder. Ai, que maravilla, muchísimas gracias. Os me gusta ao día, ca xente que estades aquí a verme. Genial, eso pareceme perfecto. A ver, a miña avoa decía que en San Silvestre nin nacido, nin na reste. E cando é San Silvestre? Mirademe aí cando é San Silvestre. O sea, nin o allo nascendo, nin enrestrado, porque está jomado, claro. Os tulipáns pódense poñer, pódeselle poñer unha capa de area? Sí, claro que se lle pode. Non sei para que, pero o tulipán realmente, ou os jacintos, se polo bulbo nun vaso de agua, e tocando as raíces que medren na agua, o bulbo vai a crecer, vai a botar un tulipán, igualmente. Pero, bueno, ao mellor o da area é para poñer como bonito un sitio ou así, pero sí que se pode. Eu procuraría que o bulbo toque na terra e despois botalle a capiña de area se queres, sí que se pode poñer unha capa de area. Ola, Nusca, quero preguntar, dinos Carmen, Marta, quero preguntar
que podo facer para quitar os gusanos das nabizas que mas comen todas? Mira, Carmen, estou segura ao 100% e non vin as túas revisas de que non son gusanos, de que son lesmas ou caracoles que agora con tanta chuvia, con tanta humedad, están proliferando moitísimo. Cada lesma pode poñer 80 ovos, cada caracol pode poñer sobre 30, 40 ovos. Eclosionan moi rápido, en 2 semanas ou así, eclosionan. E así como salen, se empezan a comer. Imagínate, un ciclo dun caracol non é nada, dunha lesma tamén, é o que tese máis seguro unha invasión de babosas e caracoles, non de gusanos, que tamén pode ser, que tamén podemos ter nas nabizas o gusano verde, o que lle chamo eu aquí a lagarta, que é o que se alimenta ahora mismo das verduras, que nos está acabando, que as verduras, a mí tamén, que as verduras completamente, que tiñan un repolo, o brécole e a coliflor xa todos bonitos, e estes días de ir solo á horta ao mínimo para coller cousas para comer e así, de non poder estar ali unhas horas a limpar, fixeronse co sitio, e casi me acabaron con repolo, brécol, coliflor. Eu igual planto todo. O 31 de diciembre é que os allos, claro, o 31 de diciembre os allos na restra se botaron o gomo, xa non poden estar na restra, nin nacidos. Como era o refrán? Espera. Miña de San Silvestre. Nin nacido, nin na reste. O sea, que a abuela de Fátima plantábos en diciembre, 31 de diciembre. Bueno, pois sobre o 15 ou así, porque nin estaban aínda nacidos, nin estaban xa na resta de allos. A area polo drenaxe. Bueno, sí, pois sí, podes de botar area, ou se queres que o teu terreno sea un pouquiño máis drenado, digamos, porque ao mellor tes un terreno moi machaquento, e iso non lle vai ben pos bulbos, para ningún. Nin tulipáns, nin gladiolos, nin allos, nin cebolas, nin zanorias. Non pode ser unha terra moi pechada, nin limosa, porque os pudrios, como o máis importante destas plantas son as súas raíces e son bulbos, o que van a facer é, pois, pudrirse e non evolucionar, non son capaces de enraizar ben. Entón, o que podes facer é mezclar. Eu teño feito moitas veces, esta zona deste bancal ou o que sea, non está ben, a paladas, saco a terra. Eu, de feito, fixen un vídeo unha vez para enseñar como plantar ben as zanorias, e iso é o que deberías de facer ao mellor ti. Sacas esa terra do bancal, vaslle sacando as pedras todas cantas teño, ou do bancal ou da terra onde queiras poñer os tulipáns. E despois vas mezclando esa terra con un pouco de compost que teñas ti, ou compras tamén xa un saco de terra, que sempre é máis solto, porque ao ter fibra de coco e cousas así, xa son cousas que non que axudan a que estea solto. E o que lle vas a añadir é, por cada palada de terra da túa, unha palada de area da canteira, de area de facer construcións. Vaste a un sitio de construción e dancha nun capacho, pos un capacho no coche ou 2 capachos e enchenche o capacho. E véndense por capacho. Bueno, cobran pouco, non sei, a 2 euros ou así o capacho. E iso que vas a conseguir é que a terra sea máis livián, que drene ben. E se podes, se é aínda moi limosa e queres darlle como un extra de que non teña problema ningún de drenaje, o que faz é quitar unha... Quita todo, volvemos para atrás. Quitamos, pos unha malla antierva, enriba da malla antierva botaslle unha capa de gravilla, sabes, de pedra moi pequeniña, e iso vai a facer xa de drenaje total. A malla é para que non se mezcle ca terra de abaixo e vai a quedar sempre aí ese filtro, digamos. Iso é fantástico. Eu iso é o que fago cando fago un bancal de suculentas, porque eu, como sabedes, non sei se sabedes, pero eu teño as suculentas á intemperie. Bueno, hai algunhas que non, que teño que ter resguardadas, porque xa son moi delicadas, pero a maioría teño esa intemperie. E o que hai que evitar nas suculentas é que as súas raíces estean en contacto directo continuamente con unha terra moi húmeda, porque senón morren.
non saben gestionar semejante cantidad de auga. Eu que fago, cando fago un bancal de suculentas, é iso, saco a terra suficiente para poder poñer unha malla antierra, en riba da malla unha boa capa de grava, de gravilla, ou de pedras pequeniñas que teñas pola horta de ir quitando, que iso eu tamén o fago cando vou quitando pedras de un sitio que, por exemplo, quero plantar zanorias, non as tiro en calquera lado, gardoas nun caldeiro ou nunha caixa ou o que sea, e despois usoas para este tipo de cousas. Despois, encima da capa de gravilla, é onde lle boto xa a terra compostada, solta, mesclada con area para que non teña tanto nutriente, porque ás suculentas non se lle poden botar moitos nutrientes. De feito, ningún tamén lle vale, porque unha suculenta pode crecer sin terra. O sea, enganchada a un cacho de pau que vai apudrindo pouco a pouco, se lle chega tamén de comida. Non é moi jalupina, non é comedora. Entón podes facer eso, mesclar con area, e así se che queda máis drenado. Daquela que lle botas hortensias para que estean ben azules. Eu non teño hortensias, bueno, si teño unha que é azul con blanca, que non ten problema, e outra que é desas blancas que é como se fora paniculata, creo que se chama así, hortensia paniculata, e ao ser blanca non teño problema. Pero o das hortensias para que estean ben azules é non é un problema, o sea, é unha cuestión de acidez da terra, do grado de acidez que necesiten as hortensias. Normalmente dixe que, a ver, hai abonos especiales para hortensias azules, pero telo que estar aportando continuamente, porque, por exemplo, a hortensia necesita aquel nivel de graduación de acidez na terra, non? Para manter ese color, digamos, se non volvese moi blanquecina. Aquí, onde eu vivo, en toda a costa, como chove tanto e a terra se lima moito, xa solemos ter a terra moi ácida. O sea, non moi ácida, pero tendemos a tela un pouco máis ácida do que ao mellor o teñen no interior. Entón, iso corrígese co abono especial para hortensias azules. Aínda que supoño que hai remedios caseros, porque o teño visto e agora mesmo non me acorda e non che quero engañar, pero Ana Leda, prométoche que o vou a mirar, porque eu sei que o estuve mirando, pero fai anos. Porque a hortensia sí que a tuven, non me acordo que era o que lle botaba, e tuve que quitar porque non tiña espacio. Medran moito e eu non teño tanto espacio. Entón, pois, aí vamos. Si son gusanos verdes. Ai, si son gusanos verdes, e son moitos, ou lle botas un insecticida, porque, claro, é que agora chove tanto e tanto. A ver, a eses gusanos verdes, se son eses gusanos verdes que digo eu que son as lagartas, por exemplo, podémolos eliminar. Bueno, se son moi grandes non, porque depois fan a pupa dentro dunha folla e se son moi grandes non lle fan. Pero aos pequenos, a imensa maioría, facendo un macerado de machacar allos, por exemplo, unha cabeza de allos grande ou dúas, e un pouquiño de pimenta ou cayena, guindilla machacada ben, e iso poñémolo en un vaso de agua, 200-300 mililitros, dá igual, a macerar, ou en agua moi pouquiño quente, pouquiño a pouco, vala quentando, bótalo, que non chegue a ferver, e iso deixalo repousar hasta o día seguinte, hasta que enfríe ben. Despois, cólalo, e se é unha cabeza de allos ou dúas, se non son moi grandes tamén, iso pódelo mezclar en 10 litros de agua. Pódelo botar nunha mochila e teslle que ir a botar. Non ten, o sea, plazo para podelas ti comer, só é que che van a saber a allos. Pero o problema é que chove tanto que yo terías que botar un día así e outro tamén. Entón, se é demasiada plaga que tes, ao mellor non estaría mal botar manda química e botarlle un insecticida, porque desa maneira, en dúas aplicacións que lle botes, asegúraste que as matas todas, e se aínda as rabisas son pequenas, daqui a que sean grandes 15 ou 20 días, xa non teñen o químico, digamos. Entón, tes que valorar, se tes moitas,
Si tes poucas, si che vai a chover e non che vai a compensar estar aí porque claro, eu cando penso en ravisas, penso en unha leira de ravisas. E si tes unha, non sei, un ferrado, non sei canto é un ferrado non sei, ferrado é castellano ou non sei se se traduce, bueno, si tes unha leira grande toda che de ravisas e tes que botar o macerado de allo un día sí, un día non, un día sí, un día non, pero choveu, tes que botar hoxe tamén, volveu a chover outra vez a botarlo, eu non teria paciencia. Entonces, valora ao mellor en comprar un insecticida específico para matalos, porque así xa está. Genial a idea da gravilla, gracias. Gravilla, pero acórdate, a idea é genial, pero se non lle pos a malla antierva debaixo, a ver, é un traballo, pero tamén se che queda para sempre, para sempre. Bueno, non para os siglos de los siglos, pero para moitísimos, moitísimos anos sí que che queda. Porque se non lle pos a malla debaixo da gravilla, o que vai a facer o terreno, as toupeiras, os ratos, todo o que ande por debaixo da terra vai a mezclar a gravilla ca terra e pouco a pouco desaparece. Entón ti se pos a malla antierva por riba a gravilla é para sempre. A parte de que así evitas que os ratos e as toupeiras vayan a comer os bulbos, porque sabedes que as toupeiras non, porque non comen esas cousas, teñen que ter moitísima fame de dormir, non comen esas cousas. As toupeiras comen bichos, e a poder ser miñocas, bichocas, e outros bichos que hai debaixo da terra, pero ao mellor algunha raíz, pero teñen que ter moita fame. Pero os outros, os ratos que aproveitan as mesmas galerías que fan as toupeiras, van por aí e si que che poden comer os bulbos e quedas, diste, non me medrou, plantín 50 tulipáns e só me nasceu un. Pode ser porque tiña moita agua e pudriron os bulbos, pero posiblemente pode ser tamén que os ratos chos comeron, porque lle son moi ricos, dos gladiolos, bueno, de calquera bulbo, e podenos comer os ratos. Entón, a malla antierva vai che evitar, pero por completo, o sea, vas a quedar aliviada, unha boa temporada. Sí, así se llama la que enseñaste en un vídeo. A saber, la planta pera limón, la compré, pera melón, pera limón, non sei o que é, de la tierra regional, la gravilla, pera melón, si se pode madurar. A ver, se a traes para a casa vai a madurar, pero non está tan rica como a madurada no verán, porque eu teño agora, teño así, teño a planta a tope, e traioas para a casa, non, se non son maduradas polo sol non están tan ricas, non están tan boas. Nos que eu teño escoitado que debes poñer clavos oxidados de redor. Hierro. Nas hortensias, pero non é o ferro, O ferro é bo para todas as plantas porque o necesitan, pero non creo que sea o ferro o que lle faga cambiar de... No. En todo caso, podería ser un nitrógeno ou unha combinación, non estou segura. Boas noites. Xa pasou, xa é hora. Pode ser negra, verde, es como lona. La malla antihierbas non é de plástico? Sí, Meli, pero a malla antihierba non é de plástico. Sí que o é, pero non é un plástico que se descompoña como unha bolsa de plástico, non é un plástico que é como unha rafia que deixa pasar a agua, pero é resistente. A ver, é unha malla, eu penso que sí que é, bueno, a procedencia é plástico, porque de madeira non é, de ferro tampouco, pero non ten máis resistencia que unha bolsa normal de plástico ou un plástico outro calquera normal. Entón, pois, castañas, pero esta castaña se degrada con el tempo. Pili Domínguez, que non é miña irmán, pero chámase tamén Domínguez, estáme dicindo que xa son as 9. Así que, pera melón. Vale. Encantada de escuchar, pero son as 9. Moitísimas gracias, Alicia. Ademais, teña donde ir, que dixen, as 9 estou aí en punto, xa non chego puntual, claro. Bueno, pois, cuántos años tiene? Non creo que sea moi importante para plantar nunha horta, saber cantos anos teño.
Pero, bueno, adivina, eu direiche máis ou menos. Bueno, pois, nada, quería vos mandar un saludo moi especial para toda a xente que mandades os mensajes á radio que estou encantada de chegar ali á radio e sentirme tan querida. Espero que esta semana mandedes as vosas cuestións e preguntas tamén á radio, que einas de contestar. E aínda que non escoitedes o programa de radio, eu vouno a gravar e despois vouno a poñer aquí no canal para poderes escoitar calquera día da semana, xa vos vou a deixar eu aquí no canal. Despois quería vos dar as gracias a todas as persoas. Nusca saluda a Orlando. E quen é Orlando? Quen é Orlando? Non sei quen é Orlando. Salúdame e me suscribo. Oi, Orlando, se non queres suscribirte, puedes seguir, non pasa nada. Pero te saludo igual, pero non compro saludos por suscripcións. 36. Mira que ben. Bueno, pois eso, o que iba a dicir. Moitísimas gracias tamén a todas as persoas que estades aquí, que sepades que tamén teño Instagram. En Instagram chámome Nusca Chousa. Pero, bueno, podedesme buscar como Nusca, con K, de kilo, Nusca Chousa. Ali poño outro tipo de cousas, de vídeos, non sei, é diferente. Así que, se me queredes seguir tamén en Instagram ou en Facebook, tanto en Facebook como en Instagram, chámome Nusca Chousa. Esta semana cheguín a 60.000 suscritoras. E estou encantada, parecía que non daba chegado. Debo de ter metado os 60.000 que non dou chegado. Eu penso que botín en 59.900 meses. E esta semana chegamos, ca vosa colaboración, que eu sei que moitas das persoas que estades aquí, que estades tamén comigo en Instagram. Pero moitos o mellor non, por iso vos lo quería contar. Estou en Instagram como Nusca Chousa, estarei encantada de seguir aumentando a familia tamén de Instagram. Así que, nada, hasta o domingo que ven. Espero que empece a facer bo tempo para poder sair á horta, para facer vídeos con Lolo, que está tamén a muller que rabea para ir á horta, para vos facer o vídeo da chayote, dos boniatos, da lufa, que teño a lufa que xa vai a pudrir a planta e ainda non puden facer o vídeo. Tengo controlada de todas. Gracias, Alicia, gracias, moitas gracias. E nada, moi ben, a por outros 60.000. Xa me gustaría, bueno, tamén me gustaría terlos aquí en YouTube, pero bueno, aquí YouTube vai máis lento, eu sei que é moi complicado porque hai moita competencia. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, moitísimas gracias por estar aí, por acompañarme, por todos estes comentarios que son miles ao largo de unha sola hora, un mogollón de comentarios, por todos eses me gusta que estou vendo, que está genial, por darlle actividade a esta hora, que eu paso moi genial tamén, Así que, pois nada, moitísimas gracias a todo o mundo por estaredes aí. Vémonos para a semana aquí en directo e nos meus outros canales de Insta e de Facebook, si, pois eso, tamén nos vemos en directo. Coidádevos, portádevos moi ben e sede moi felices.